Boas, benvidos a Pulso Activo. Eu son Edi, o teu adestrador. E hoxe imos a facer unha rutina curta, pero intensa e chea de enerxía. Ti marca o ritmo e eu acompáñate. Comezamos. Benvidos un día máis a Pulso Activo. Como sempre, eu moi ben acompañado. Como estamos? Bos días. Con gañas de comezar? Sí. E vos na casa tamén, verdad? Hoxe, cando chegamos, díxonos a Silvia que andaba ca súa nena preparando as cartas de Nadal. E, bueno... Claro, eu pásame un pouco como a Noemi, non? Vivímolo moi intensamente, os tres rapaces, e a min estiven estes días, tocoume facendo as cartas do Nadal. Nós usamos a lei dos 4 agasallos, que é algo que precisen, algo que lles guste, algo para vestir e algo para ler. Pedín un helicóptero guapísimo, era así máis ou menos, e dixen, bueno, son un piloto profesional, mandeino pola ventana, foi directo ao balcón dunha casa abandonada e ali quedou xa para toda a vida, cando era pequeno, sí. E quedei sin helicóptero. Imos alá, imos empezar con mobilidade articular como a sempre, imos levando a orelliña cerca do ombreiro, un lado e outro suave, arriba e abaixo. Imos ir aí cos brazos, dibuixando círculos. Bueno, Anxo, contame ti aí que escribiches nas cartas para que che agasallasen. Pois ahora mismo ainda me queda por escribir moitas cousas, Pero unha máis elasticidade, eso por favor. Cambiaba o sentido. E despois, pois ainda non sei, teño que pensar as outras, De momento só puxen esa. E ti, Noemi? Pois non recordo porque certo é que non pedín moito para min. Ao final, o ter pequechos na casa e que compartir o espazo da carta, así que... Más na cintura. Eu creo que para ti podía ser dar o boom nas redes sociais. Oh, podía. Ti, Silvia? Pois a min pásame un pouco como a Noemi, pedín que a miña nena lle trouxeran todo que la... Cambio. Pedira, aínda que tamén é verdade que lle digo que non se pode andar a pedir moito. E despois, para min, eu pedín un reloxo, porque perdín o meu, e para dar as clases, venme moi ben. Un conectado co teléfono, claro. Testes inteligente. A mí non vai a ser que che envíe un WhatsApp e non o vexas. Uso moito na clase para as músicas. Eu pedín cosas, o seña, seguir como estou, que me atopo ben, gracias a Dios. Despois cosas, tranquilidade e saúde para a miña xente. Ai. Al final, a saúde é o importante. Home, pois é verdade. Pois sí que é, sempre a sí que saúde. A saúde é fundamental, está claro. E despois tranquilidade, non comer coco Hacia por dentro. tonterías. Claro. Así me gustriña. Eu creo que vou restringir a miña para poñelo da tranquilidade Cambiamos de tamén. pé. Que quero un 2026 tranquiliño. Mira, se non nos trae, que non nos quite. Eu sempre pido eso. Ah, tamén. Hacia adentro. Entón tamén pedimos seguirnos aquí tamén, non? Eso é que doxe nun ano. Moi ben, as frases típicas de Nadal. Pois eu pídolle máis elasticidade, como dixe no programa, e despois supoño que o mesmo de sempre, sobre todo salud, porque os cartos veñen e van máis que van, o sea, van máis para lá que veñen. A verdade con canción incluída, saúde, diñeiro e amor. Pero é que se non temos eso, non temos nada. Entón, despois de pedir eso que xa é en letras maiúsculas, digo eu, estar como estamos agora, facendo pulso activo e seguir o ano que ven, eso sería un bon agasallo. Imos a comezar cara este lado. Flexionamos as pernas. Xuntamos as mans. E aquí o que imos a facer é coller aire e soltar. Cara ao lado. Inhalo, exhalo. Acompañamos ca cabeza, eso é, ao lado, e outra cabeza apoiada, e xiramos aí. Eso. Moi ben, imos a cambiar ahora de lado. Imos a facer o mesmo exercicio. E vamos alá. Así. Gañando en mobilidade, pouquiño a pouco. Abrindo
e pechando, eso é. Vamos ca última. Perfecto. E ahora, xa imos a quedar así, tal como estamos nesta mesma posición. Imos a coller cas pernas. Abrimos os brazos, pernas elevadas, formando ángulo de 90 grados. E imos cara a un lado e cara a outro. Estes van a ser os dous exercicios que fagamos de quecemento. E despois imos a traballar na esteira, vale? Non imos a necesitar ningún tipo de material. Imos a traballar no chan. Imos a un lado e a outro soltando. Última a cada lado. Perfecto. Ben, imos a parar no centro, imos a baixar os pés. Antes estábamos todos moito máis practicantes no tema da religión e por eso os reis tiñan moito máis pulo nas casas, pero a día de hoxe estamos máis na maxia, en facer unhas datas especiais, en reunirnos con amigos e con familia. Fun sempre de reis, porque cando éramos pequenos só vi os reis, porque claro, veñen cousas de fora, pero eu cando vou por aí fora non vexo que as nosas vayan para fora, porque eu sempre digo, en Central Park, un posto de empanada galega, eso tiña que ser un éxito, porque eso sí que é comer. Ben, imos a facer o ponte de glúteo, que xa fixemos moitas veces. Pés separados a anchura das cadeiras, acercamos talóns aos glúteos, collemos aire, soltamos arriba, apreto, solto arriba. Apoio vértebras, imos a facer 10 veces este exercicio. Aí. Bon, apoiando toda a columna. Apreto glúteos arriba e embigo cara adentro. Eso é. Pouquinho a pouco. Vou soltando. Que caralliño estades hoxe, Estamos aí concentrados. Dúas máis. E a última, imos a manter arriba 3 respiracións profundas. Unha, apreto ben glúteos, embigo cara dentro, 2, e 3. Baixamos. Anxo, eu non sei como fai. Fixen 2 respiracións porque... Pois non sei por qué, porque pensaba que habíamos acabado. E dixo, pois acabamos, non? Eu as trampas do Anxo non as vexo, pero tampouco me sorprenden. E imos a comezar de novo. Imos a repetir este exercicio. Aí. Colocamos na posición de inicio, collo aire, solto arriba. Eso é. Apoio vértebras. Van 3. Van 4. Eso é. Como vamos, Estrella? Ben, ben. Así me gusta. 7. 8. 9. E última, mantemos arriba. 3 profundas. E unha última. Vale. O de esas respiracións profundas que parece que vas polo aire aos pés fanseme moi longas, pero bueno, hai que ir a pouco. O pé esquerdo vou a colocar un poquinho máis no centro. Vou a colocar o pé dereito en riba, ca perna flexionada, e vou a facer ese mesmo xeito que facíamos antes, coller aire e subimos. Elevo, cadeira cara arriba, apretando glúteos, vale? Imos a facer 10 con cada perna. Van 3. Van 4. 5. 6. 7. 8. 9. E a última imos a manter arriba. Aguanto e 3 profundas. E unha última. Moi ben, baixamos e cambiamos de perna. E veña isométrico.
eu creo que Edi vaille pedir isométricos os reis ou o de agasallo de Nadal. Colocamos a outra perna encima, collemos aire, subimos. Estou a dar de conta neste exercicio que teño un pouco cargada a zona dos glúteos, non sei vos, pero noto aí como unhas pequenas maniotas e cada vez que subo axúdame a estirar un pouco esa zona. 7 8 9 e última eu vou a manter arriba e vou a facer 3 profundas. 2 máis. E última. Moi ben. Baixamos, relaxo a zona lumbar. Hoxe na clase estábamos aí todos calados porque estábamos aí concentrados en non perder o equilibrio, en facelo ben. Supoño que tamén pensando en que escribirlle aos reis. Voume a colocar nesta posición. Vou a levar as mans debaixo dos ombreiros. Os dediños apuntan cara á espalda. Pés separados a anchura das cadeiras, pernas flexionadas. O que vão a facer aquí é vão a levar a pelve cara arriba e vão a tocar ca man o pé contrario. Baixo e toco, vale? A vez que elevo a perna, elevo cadeira e toco. Que nos costa moito así? Nos costa moito, sí. Esto? Ainda non o intentastes. Facemos esto e esto, vale? Cambiando. Imos a poder, vale? Colocámonos deste xeito, collemos aire, exhalo, elevo cadeira e cambio. Tocamos co cu no chan, tocamos a baixar, Co cu ao chan, apoio tocamos. e cambio. Eso é. Uf. Traballan aí os tríceps, Ahora xa lle collemos traballamos o Pero core, que eu non son capaz. as pernas. Ánimo. Pero toca ao baixar, toca co cu, relaxa. Que diaño de exercizo é este? Subo. E última. Que Moi ben. Relaxamos abaixo e imos a repetir este exercicio Que outra vez. raro. E ao principio pasoume que o primeiro pé quixeno tocar e non coloquei ben a mao e esvarei. Eu, dende logo, que non me resultou nin agradable, nin fácil de facer e pareceme que estético de ver tampouco vai quedar. E imos a repetir o exercicio. Pois de eu- novo, eu casi sentamos. prefería, vou as probar como plantas dos pés estrella. no chan. Pero ainda se tira, As mans Sí. aí mirando as puntas dos dedos, miran cara a espalda. Collemos aire, exhalo, elevo a pelve e a perna e bon ca man o pé contrario. Eso é. Se non facemos esa variante como está a facer Noemí, perdón. Xa o fixeches porque o fago mal, non pasa nada. Asumímolo como castigo. E última a cada lado. Moi ben. E xa vão a quedar boca arriba. Estrella tamén o levou dende abaixo e eu dixen, pois eu tamén, porque sí. Estrella dixo, tira tamén, e dixen, pois alabou. Eso decepcionoume moito. Eu pensaba que Noemi iba a facelo como unha campeona, pero, bueno, debeu ser o turrón, os polvorós, os bombós, eu que sei, un pouquiño de todo debeu ser. O seguinte exercicio é o bicho morto, que xa o fixemos máis veces. O que imos a facer é estendo brazos, pernas flexionadas, formando ángulo de 90 grados. E aquí un exercicio de coordinación que se dá moi ben a Noemi. Collemos aire, exhalo, estendo perna, elevo o brazo contrario cara atrás. Collo aire e intercambio. Zona lumbar sempre apoiada. E vou intercambiando, activando o core todo o exercicio. Miramos aí que non se despegue a lumbar. Tiramos a un lado e outro. Eso é. Ben, 3 últimas con cada brazo. Este che un bicho morto moi coordinado, Tache moi vivo. Tache. Última con cada brazo. Vale, relaxo.
Debuxamos círculos. Moi ben, e agora imos a colocarnos en posición lateral. Deste xeito. Flexionamos as pernas. Acercamos os talóns aos glúteos. Ben, coloco a man detrás da cabeza e o que vou a facer é ir co cóbado acercando a cadeira, vale? Facendo aí unha flexión lateral, collemos aire e solto. Eso é, sin tirar da cabeza, vale? Dúas, imos a facer 10 veces este xeito. Van 4, 5, 6, 7, 8, 9 e 10. Ben, xa imos a facer ahora o seguinte exercicio, porque tamén é nesta posición lateral, que é a táboa, e despois vamos a cambiar de lado e xa acabamos, vale? Entón, agora, colocamos o cóbado debaixo do ombreiro, estiramos as pernas, o corpo completamente recto, collemos aire e exhalo, subo, arriba, aguanto 30 segundiños, vale? A man na cintura ou aquí arriba. Aguantamos aí, se nos costa moito así, flexiona a perna de arriba ou cas dúas incluso flexionadas e levantando aí a cadera, vale? Mantemos aí, repartimos ben o peso do corpo, concentrámonos na respiración, mantemos a cadeira arriba, despegada do chan, 3, 2, 1, vale, moi ben, ánimo, veña, quédanos ao outro lado e xa acabamos, vale? Como se nota que andamos todos revolucionados cas familias e con estas cosas, que andamos caladiños. Veña, flexionamos as pernas, colocamos a man aquí atrás na cabeza, sin tirar da cabeza, simplemente de apoio, collo aire, exhalo, e imos aí flexionando cara ao lado 10 veces. 3, envigo cara adentro, 5, 6, 7, 8, 9 e 10. Moi ben. Veña, quédanos o último, vale? Como imos? Ben. Ben, verdad? Estás tan calaos que eu xa non sei se preocuparme ou... Veña, cóbado debaixo do ombreiro, estiramos pernas, collemos aire, imos aí ca táboa lateral, último exercicio, e arriba, elevo, estendo o brazo e aguanto aí. Veña. Último esforzo. Últimos esforzos do ano xa. Xa non queda nada. Xa foi, ahora xa foi. Como quen di, non? Non somos nada. Últimos segundos. 3, 2, 1, vale. Moi ben. Quedamos ahora boca arriba, imos a estirar. Traballo feito. Punta dos pés cara abaixo, estiramos aí. Doblamos as pernas, unha encima da outra, e agarramos a perna que ven por detrás, acercámola a nós. Aguanto aí, se non somos capaces de agarrar esta, agarro esta, vale? E empuxo cara ao lado contrario, cara ao ombreiro contrario. Cambio de perna. Temos que notar aí como tira o glúteo. Anxo, espero que a elasticidade te atraian, porque cómpreche. Eu espero que tamén me atraigan. Eu regalábache unha pouca, pero... Deberías. Non Non se sobra, pode. a verdade, É intransferible. Baixamos despaciño, imos a colocar de pé. Despacio, vale? Cada un seu ritmo. Imos suave cara ao lado, tirando un poquinho do pescozo. Xa para rematar na casa, acordadevos de estirar todo o tempo que queirades. Cambiamos de lado.
relaxamos. Moi ben, fantástico traballo, Xintiña. Moitísimas gracias por acompañarnos cada mañá aquí en Pulso Activo. Recordade manter o corpo en movimento, ainda que sexa un pouquiño cada día, vale? O corpo vai no agradecer. Eu son Edi, o teu adestrador, e lembra, mantén o pulso activo. Moi ben, rapaz.